día a todas as persoas presentes. Sede benvidas e benvidos a unha nova edición da entrega de premios por parte do grupo da Biblioteca do Instituto Monte das Moas. Nesta cerimonia imos dar, como cada ano, premios a todas as persoas que participaron en clubes de lectura, colaboraron coa biblioteca e persoas que gañaron nesta edición do concurso de microrelatos. Daremos tamén premios ás nosas mellores persoas de todas, aquelas persoas que comentaron o lecturómetro, que son 10 libros, unha, dúas e incluso 3 veces. Queremos agradecer tamén a presencia das persoas usuarias habituais da biblioteca, que son as persoas que lle dan vida á vida. Ademais, a calidade do curso foi bastante especial debido a que a biblioteca foi declarada inclusiva e reorganizada. Como? Co descubrimento da accesibilidade cognitiva, que é a arte de facer que os espazos sexan máis fáciles de entender. E adiviñade que somos a primeira instalación do centro que se declara inclusiva. Bueno, creo que temos que declarar esta biblioteca inclusiva outra vez porque temos novo mobiliario, non? Entón, pero imagino que sabedes que non fixo posible. Agardade un momento, por favor, creo que esquecín unha última cousa. Viva o Monte das Moas! Viva!